Somos un proxecto noviño, consolidado no ano 2023, logo de varios anos de estudo e aprendizaxe das posibilidades da resina epoxi, máis alá do seu uso máis estendido, coñecido en Galicia, que é o uso industrial, e levado máis a un enfoque máis artístico e de diseño de interiores. Para este evento, imos facer a nosa intervención nun dos aseos da vivenda, onde faremos un chan epóxico, ademais de panelar as paredes cun deseño de resina, que será unha imitación dunha peza de mármore. O noso obxectivo aquí é que tanto os visitantes como os participantes vexan unha pequena mostra das posibilidades que ten a resina epoxi na decoración de establecementos ou de fogares e tamén vexan a súa exclusividade e a versatilidade que aporta. Para V é importantísimo formar parte dun evento como Creafogar porque, por un lado, beneficiámonos nun escaparate no que poder mostrar a nosa marca, o noso traballo e as nosas posibilidades tanto actuais como potenciais, e por outro temos a honra de compartir espazos con profesionais deste e de outros sectores de Galiza, coñecer o seu traballo, establecer posibles sinerxias ou simplemente formar parte e ver o talento galego que se vai reunir nun evento como este.